Moitas grazas por atendernos esta tarde. Por suposto, estamos en contacto para ver se hai solucións. Graciñas. Moitas grazas. Hai casos que quedo ca boca aberta, a verdade, con cámaras de seguridade, esquivan as cámaras, entran e demais. Bueno, atención, Rocío. A ver. Tamén teñen bastante medo, xa falamos de medo, en Ribeira, porque mirado o que está pasando, entran directamente nos garaxes privados dos edificios, rebentan os coches, como estades vendo, e van directamente a roubar a baliza V16, que exixe xa a Dirección Xeral de Tráfico, pero é verdade que unha vez que entran nos coches por esa baliza, que entendo que despois queren vender, pois tamén levan todo o que pillan por diante, ordenadores, lentes, o que haxa. Fálase dunha parella de Ribeira. Os veciños dinos que son máis xente, pero esa parella de Ribeira acaba de ser detida pola policía, xa pasou a disposición xudicial e atención, como a Fiscalía non solicitou prisión, volven a estar xa na rúa, Rocío, en liberdade con cargos, pero na rúa. Na rúa, tanto veciños como comerciantes, sobre todo comerciantes de Ribeira, están tremendo de que lle volvan a entrar nos seus negocios, porque estos asaltantes xa entraron en farmacias, en perfumerías, en xoierías, en negocios de todo tipo, mesmo en carnicerías como esta que estamos vendo, que é a carnicería de Ibrahim. A eles cacharonlle en 2 ocasións a porta da entrada, ben o vedes, fixeronlle aí un buraco na cristaleira, entraron, remexeron absolutamente todo e levaronlle a caixa rexistradora con 3.000 euros en efectivo. En Ribeira, decenas de comercios denunciaron roubos no último mes. Os ladróns agora tamén rouban nos coches dos garaxes. Entraron ao redor duns 5 ou 6 garaxes do centro de Ribeira e deberon de roubar en uns 36-40 coches aproximadamente. Así como fan nos coches novos non, porque teñen cámaras de vixiancia, sabenas todas. En algúns casos roubaron portátiles e, sobre todo, ahora polo visto, según a policía, tamén van as balizas, que deben de vender de segunda man. O perfil do ladrón é unha persoa drogodependente? Sí, en todos esos casos é unha persona drogodependente. Maya, aquí entraron a roubar, non? Aquí entraron a roubar. Cantas veces puideron entrar? Pois moitas veces, a menudo. A máis repítese a mellor día sí, día non, están entrando a roubar continuamente, cada vez máis todavía. Todos os perfumes, sean probadores ou sea caixa inteira. Normalmente os probadores quitan ya a alarma e escapan con eles. Sobre todo grande, normalmente de 60 euros, un poquinho máis dai para arriba. Os que entran a roubar son varios. E teñen o perfil de drogodependente? Sí, totalmente. Veñen correndo, collen o perfume e escapan correndo, e manchan correndo. É un segundo, fano moi rápido, Sara, ¿aquí entraron a robar alguna vez? Sí, entraron a robar 2 veces. La primera vez cogieron una cosa y se fueron ya en un segundo. Y la segunda entraron y ya cogieron todo y se fueron corriendo. Ya te digo, en 2 segundos se fue todo. ¿Pero cogieron todo así, todo estante? Arreglaron. Sí. Foi a mesma persoa e os 2 días seguidos a mesma hora. Estamos vendo 45, sí. 30, máis ou menos por ese prezo. Sí, ¿no? sí. Ricardo, aquí na carnicería entraron a roubar? Entraron, colleron 4 plátanos e marcharon. Entraron? Colleron así? Colleron, sí, os que estaban sueltos, colleron 4 plátanos, meteronos na chaqueta e xin, a toda a pastilla para fora. Era unha persoa soa ou eran varias? Era unha persona sola. 2 persoas pasaron a disposición xudicial, pero quedaron en liberdade provisional esta mesma mañá. Aquí entraron a roubar? Entraron a roubar 2 veces. E que roubaron? E roubaron la caja, el dinero. Canto diñeiro puido ser? 3.000 euros. Carai, supoño que puxeches denuncia, ¿no? Sí, claro, eu tengo la denuncia de la policía, pero la policía hagas la denuncia, despois de aí non hai ningún resultado. Isto foi el 3 de enero, pero el 23 de enero también que vuelven a entrar. ¿Cómo entraron? ¿Eles romperon a porta? Romperon la puerta por una cantaría que está ahí frente y rompieron la cristal de la puerta y entraron. Tengo la grabación de la cámara que fue, pero no se ve la cara. Alerta máxima entre os veciños do polígono de Torneiros no Porriño, porque falan dun presunto narcopiso no que se cociña droga e os vapores e os cheiros entranlles nas súas casas, polo que teñen que ter todas as fiestras pechadas por precaución. Falan de que, ademais de cociñar, venden cocaína e heroína e que os drogodependentes que van ali mercar sustancias ponse agresivos cos veciños. Ata nunha ocasión os ameazaron con coitelo.